consumo responsable parte da idea de que non se trata de mercar porque sí, senón facelo cando existe unha necesidade básica que queremos cubrir. Pero non só isto, trátase ao mesmo tempo de saber comprar. Consumir de forma responsable tamén supón apoiar iniciativas que promovan as prácticas sostibles, por exemplo, aplicando a regra dos 3 Rs: reciclar, reducir e reutilizar. Protexemos os recursos naturais do planeta, os cales non o esquezamos son limitados. O modelo de comercio xusto é sinónimo de vida digna, igualdade de xénero, ausencia de traballo infantil, salarios decentes, educación ou acceso a auga potable, entre outras iniciativas de economía social. Se pensamos nos dereitos das persoas que elaboraron os produtos, achegámonos a elas. Hai alternativas para consumir de forma responsable e xusta. Animámosvos a que investiguedes cales son.